Oiches, Alberte, hoxe o último programa desta terceira tempada do Bueno Carallo Bueno. Efectivamente. Información clara, concisa, rigurosa. Mira, concisa chamábase a nai da madriña de meu pai. Concisa. A nai da madriña de meu pai, concisa. Concisa. Sí. E foi tan concisa que viviu como 106 anos. Concisa é como tamén nome de empresa de tragaperras. Concisa ou concesionarios Concisa, carretera de... Queres decir, non sei, concesionario Moncho vale, pero Concisa ou concesionario Maruja. Que necesidade tiñas de contradecirme xa no minuto 1? É porque hai que xogar, Oye, teño que berrar, Sí, no, tesme aquí a lo loco. É o personaje. O personaje. Que se me come o personaje, pues sabes? Imagínate, o que escoita este podcast que vai ali pola AP9, que é a única carretera que hai en Galicia que funciona, ¿no? Vai por ali tal, e está Alberto. Claro. Para que non se durman. Hombre. Eso deberían facer podcast para conductores. Sí. ¡Ey! ¡Cuidado! ¡Biche! ¡Cuidado! ¡Mira o semáforo! ¡Mira, sobraba ese chupito de licor igual, Me cago en diola. La churrascada acabó a 7 da tarde, amigo. Alberte. ¡Saiecho neno de baloncesto! ¿Dónde estás? Me cago en Dios. Estás falando por ti, non? Eso é o que che pasa a ti. No, hoxe cumplín. Cumpliche. Estamos facendo o programa tarde. Eso, que hora é hoxe? Contamos. Que hora é hoxe? A mesma de onte a estas horas. Son as 7:24 minutos. Moi ben. Sempre gravamos o podcast en horario de sexta. Sí. Algo tamén discutido sempre, posto en duda. Hai xente que non o cree porque porque nos fai dormindo, ¿no? Desta vez xente escribiume e díxome, pero Silvio, que lle das a Alberte que estaba insoportable no último programa? Esto Só no último. Sí, pues claro, imagínate, hai xente que che quere ben que solo di no último. Ou hai xente que non escutou os anteriores, probablemente. Tamén pode ser. Sí, gravamos de tarde, de primeirías da tarde, sí. Podemos dicir. 4 ou 5, sí. E hoxe gravamos máis tarde porque eu tiven compromisos familiares que me impediron estar aquí antes de hora. Moi ben. E despois falamos deso, queres guardalo para despois ou non tengo un interés tirando a cero, pero vale, pero entón que foches facer? Fun coñecer a escola, a futura escola da miña cativa. E que che pareceu? Bueno, ben, que decir, a ver, dun 0 a un 10? É unha escola. Sí. Son barracóns. Rima como meu apelido. Barracóns aínda, sabes? Rima como meu apelido, biches que iba por aí, xa sei que efectivamente, Silvio Barracón. Aí está. Sería o meu alter ego, pero na idade media. O teu nome artístico se foras exacto. Politoxicoma, ¿no? Silvio Barracón. Todo chegará, todo chegará. Fulle coñecer a escola, hombre. Sí. Foi a coñecer ela, que é a interesada. Bueno, pero igual, que acaba de estar máis horas. Xa, pero ela xa coñecerá ben, sabes? Home, sí, ela e eu tamén. Sí, 9 anos, me esperan, ata a porta. Sí, dá un pouco de preguiza. Metémonos a fondo nese tema. Moi por riba. No, a fondo, eu mirando o minutaxo xa. A fondo moi por riba, no. Moi por riba. Digo que eu levo 2 anos no preescolar. Ti levas 2 anos no preescolar. Home, eu sou un home deconstruído, sou un pai moi implicado na crianza. Moi ben. Dende o minuto 1. Non contei aquí que casi mato a miña muller horas despois de parir, ¿no? Non, pero isto, espera, a ver. No. A ver, mataches a tua casi muller. Mato de xeito involuntario, vaya por diante. A veces xente vai pensar que foi en plan xa teño que quería. @ Audiencia Nacional. No, foi algo accidental, case humorístico, pero que provocoulle complicacións a ela no posparto que casi a levan a traspasar negocio, Que ben, Pero eso se te parece, guardámoslo para tempada que ven. Estabas dicindo, vale, va. Estabas dicindo que eras un pai modélico, pero case mataches a tua muller. Vaya cebo, No, refírome que me implico na crianza e que eu, joder, mamei moito a gardería da cativa. No, o que che vou decir é que preguiza socializar de novo, un grupo de xente novo, pais novos, que hoxe xa mirei un par deles, digo, este vai me dar problemas, este moi hippie de Dios. Xa viches algún que che gustaría ter violencia? Violencia verbal, case todos. Habería algún do Celta? Home... Ti crees que habería entre esos pais algún do Celta? Non hai xente tan... Mira, levamos máis de 4 minutos e medio falando ti e máis eu antes de pôr a sintonía de entrada e temos un convidado e aínda non o presentamos. Bueno, convidado. Bueno, veu de público. A ver, realmente convidou el porque trouxe el cervexas, pero... Está convidando el de momento, sí. Trouxo cervexas e unha bolsa de patácolas. Sí, que son leis, pero das campesinas, non? Sí, son as leis. É un bo debate este, cal é o teu sabor preferido? Eu estudiei dereito por estas leis.
Meis. Non por as dos libros. Non te contado, chiste. Sí, sí. Uxío Meis. Uxío Meis. Que tal? Boa tarde, como estades? E ti que tal? Moi ben. Uxío Meis rima con leis. Que todo fantasía. Estaba mirando por o móvil. Sí, a verdad que sí. Eso é indicativo de que a introducción igual estaba sendo un pouco longa demais. Pode ser. Pode ser, ¿no? Pero entón que queres que poñamos a sintonía Poñedes a ou canción e xa entremos en materia. En materia, que sé poñades que- a canción, parece miña nai, comentando o podcast. Sí. Poñade Tocade a aí- canción esa que poñéis sempre O gramófono. Que faláis un pouco e poñéis unha canción. A ver como é esa canción. Por certo, que canción é? Unha. É un tema sin dereitos. Un punto MP3. Sí, é un punto MP3 que estou no vendo ahora mismo. Estou esperando para arrastralo ao aplicativo correspondente. Sí, pois Sí. cando gostes. Van a ver, cando goste aquí o matraquillo. Isto é Bueno Carallo Bueno, o mellor puto podcast en galego do mundo. Pois sí, músicaépica.mp3 featuring Monti Castiñeiras. Oye, antes de que se me esqueza, porque vais a me esquecer, non, Sí. non me gustaría que se me esquecera. Quero mandar unha aperta moi grande a outro amigo do mundo pod galego, que Alex é Fran Bergantiños. da Lobeira. Alex Bergantiños, dixo, ui. Fran da Lobeira. Tamén. Fran da Lobeira, a Lobeira Today. Vou a estar con el o vindeiro sábado 1 de xullo Ben. no seu maratón. Ele é un home, non sei se é tempo libre, se é inconsciencia ou É que de Xogos Olímpicos, non? Ides correr 40 e pico Ele vai a estar kilómetros. 24 horas facendo un directo de Twitch. É a segunda edición, non? Deste A tipo segunda de... exactamente, aínda para máis. Sí. A segunda vez que o fai, 24 horas de Twitch en galego. Non hai quen faga unha hora, pois el fai 24. El tírase a por todas e bueno estar acompañando media oriña, Ben. que decir, Twitch en galego sí, pero sin pasarse, Oiches, pero queres que che grabe aí 20 segundos que lle mande, o sea, porlle aí un audio? Teu? Digo, sí, No, sí, no. sí, home. No. Bueno, tampouco fai falta. Non. Fran da Lobeira, quen? Fran, que? No, que non fai falta. Ah, era por deixarte quedar mal A agora. resposta é non, Non, vale, pois Vale. ánimo, media hora, media oriña. Uf, que largo, Tocouche tarde outra vez, Ás non? 12 do mediodía dixen yo Ajá, ahora. Que bueno. non sou gelepollas, Jodeucho vermú, Non enganchenme, no, porque eu sou de vermú tardío. tardío. Sí, Tardío. entre que arrancas, sabes, despertaste, tal, Xa. entendes? Non. Onde vas a estar ti o día 1 de xullo? Eu polo que sexa non podo, non podo acudir a este maratón. Igual estás nun Qatar Airways Que cruzando tamén- o planeta. Nun dos teus viaxes, digamos... Willy Fogg. Excesivos. Que en galego sería como sería? Excesivo tamén. Guillermo Lume, non? Sería excesivo tamén. Guillerme. Guillerme Lume, digo por Fogg, a ver, Foc non é de lume. xo sei, home, pero estamos facendo De adaptación catalana, claro. Ah, vale. Pero no, que conta yo porque él non sabe nada. Quer No, decir, pero él está faz aí ben, desconectado, o faz Xío, ben. está desconectado, Foc xa en inglés é néboa. sei, pero a Entón gracia sería eu dixen Willy Fogg. Guillerme néboa. Guillerme Néboa é un nome bonito, É como de... De que sería Guillerme Néboa? De escritor, letras galegas. Sí. Letras galegas se sería a A Guillerme Guillerme Néboa Néboa. ou cantante de orquestra. Esto público. A que vos prega? A ver, a que vos pega ese nome? Pues mira, podémoslo por no Twitter tamén. Lateral do Celta. No. É que Bueno, podría ser, innecesario ese comentario. Do Fabril. Bueno, Que Guillerme sacar ese Néboa. tema xa no minuto 1. No, aínda non. Dache risa. Eu non vou estar ese día, polo que sexa. Ti vas a estar na Lobeira Today e eu xa terei chegado a destino. A ver, eu voume conectar Twitch, pero ti non sabes onde estou. Que decir, podo estar en Barcelona, podo estar en Anguieiros, podo estar en Málaga. Hai moitos sitios onde estar. Así dito ao azar, Eu non me... Imos Sí. Imos separar o grao da palla. Queres que fagamos imos a machete xa? un concurso e... Non fai falta. Un concurso de que ti te vas de vacacións por aí e eu me quedo na casa. Sí. Esa que facer o concurso. Pero o que te 12-1, queixas, home. o 12-1 de España a Malta. Unha vez máis. Gasta os Hermano cartos. rico, hermano pobre. Gasta os cartos, que vas morrer moi rico, la virgen. É que traeme unha cervexa, Oxío. Sí, sí. É que eu iba a ir eu, pero mira, xa se levantou el. Xa que estás de pé, como decía meu pai. Sí. Xa que estás de pé. E él nunca se levantaba, por lo tanto... No, e ahora menos. Claro, ahora se levanta igual danos medo a todos, pero bueno. Oye, no, que eu estou guardando pa filla, sabes? Eu abrinlle unha conta en Banco Pastor e vou metendo aí
Isto como o pai do noso amigo Pablo Casal, que decía que ele era funcionario do Banco Pastor. Non pasa nada, non se escoita. A cadela anda a ladrar, xa verás que é funcionario do Banco Pastor, sí, claro. decía que era funcionario do Banco Pastor, pero bueno. Banco Pastor igual o logotipo máis feo da historia. Vos lembrades o logotipo do Banco Pastor? Feísimo, é unha B e unha P que é como 3/4 dunha peza de dominó. O sea, o logotipo máis feo da historia. É tan malo que costa de encontrar en Google Images. É dicir, sí, pero quedou tanto no pasado. É feo, pero de tan feo bonito, creo. Falando de logos de bancos, lembrades vos do Banco Central Hispano? O tipo sí, que era como un porcospín de colores. Semidinosaurio rosa, ¿no? Algo así raro. Sí. A ver, busca aí. Que despois fusionouse con Argentaria. É que no centro do Grove había no centro ademais, había un Banco Central Hispano con ese pedazo logo. Eu cando era pequeno sempre me quedaba un pouco... Sí, eu lembro había algún anuncio así como medio de animación, con medio... Non se atopa, O de Caixa Ourense, é o que máis recordo eu. Teño aquí unha foto dunha hucha que venden en Wallapop por 3 euros. Manda huevos, unha hucha de Caixa Ourense. Igual ten máis euros dentro dos que vale, ¿no? Sí, non sei, é un puto latón. En fin, aí pon a miña caixa. Pero é un logo tamén curioso, é dicir, Home, ca tipografía esta típica castelaoense, sí. que creo que se a mercas ou a descargas, creo que tengo o nome de Galician. Era Gallaecia, perdón, correcto. A min este logo, xente, estamos facendo unha vez máis o podcast para nós. Podcast imaxes. Que é o importante, claro. Quer decir, que a min lévame o Ourense, Club de Fútbol. Claro. Que era o patrocinador oficial. E o Clube Ourense Baloncesto, que aquí tamén temos unha imaxe. Mítica camisola, Sí. Bueno, que nos fomos de tema. Pero, os Banco Pastor. Home, pa sorpresa de ninguén, absolutamente, puta, sempre igual, Oye, teño que dicir unha cousa. Ahora falamos das túas vacacións, pero eu teño que dicir que estou contento de rematar a tempada hoxe. Creo que estamos como facendo ben as cousas por unha vez, ¿no? É dicir, hai un dato que xustifica eso, o sea, te acaba esa idea. Rematar en alto, Ahora estará o Xío, teño por sorte de responder uns WhatsApps e non pode coller o micro para decir rematar en alto polo carallo, no. Pero é dicir, levamos unha serie de programas nunha liña ascendente, moi boa calidad, a altura do mellor puto podcast en galego do mundo. Claro. Que digamos que seguimos sendo, eu creo, dime polo pinganillo que seguimos sendo por debaixo a Lobeira Today, que non é un podcast igual, estou dicindo. Sí, é que non é podcast, entón, bueno, claro, si é un Twitch. No, Mi Madriña London. Serían o segundo mellor podcast do mundo. Hai moito tempo que non os escoito, entón pues non podo tirar bueno, el beef. Eu certamente nunca os escoitei, pero digo por cooperativismo. Bueno, pero porque boa xente. No, que pechamos en alto, acabamos bien. Mira, hai un dato. Antes de ir como di Yolanda Díaz, le voy a dar un dato, ¿vale? Por favor. Na primeira tempada fixemos 13 programas, ¿vale? Foi medio ano, aínda estábamos medio pechados, aínda lle demos caña. Foi de decembro a xullo máis ou menos de 2020 finais a 2021, non? Ao verán de 2021. Segunda tempada, 15 programas. Bien, xa fixemos un especial de Nadal, xa fomos fora, tal, non sei que. Esta tempada, 16. Este é o número 16. Esto vai pa diante. Entón eso quere decir que acabamos aquí porque ti tes un toque que tes que facer sempre máis programas que a tempada anterior. No. Ou como vai a vaina? É que porque xa chegamos a xuño xa... Mira, hoxe é 21 de xuño, que é o día que tradicionalmente acababan as escolas cando nós íbamos á escola. 21 de xuño. Mañá acaban. Bueno, eu non sei, non vou á escola, ti levas a rapaza. No, non quero volver a este tema, que é como super recurrente, pero van as dúas, a gardería acaba a mediados de xullo para beneficio de todas e todos. Ui, se vienen meses teño un mes tranquilo. Bueno, aparte... Despois falaremos do que me espera a mí no verán. Vale. Eso non quero anticipar. Pero dicías que acaban as escolas, correcto? E hoxe empeza o verán. Ah, claro. Pois xa está. Nos no verán non traballo... Bueno, eu non traballo. Bueno, pero o meu traballo, sabes que o meu traballo é unha vocación, co cal, pa min non é traballo. Pa min é unha experiencia lúdica, case, digamos, máxica. Vale. Hoxe teño... ¡Que me cago en Dios! Teño unha persoa que traballa máis por vocación que a ti, Alberto. Non é difícil. Jácome, igual. No. Hoxe traevos un tema interesante aquí, o bueno carallo bueno, que se non coñecedes aínda... O actor porno galego. Bueno, non vai por aí, pero tamén ten habilidades físicas especiais. Estamos falando do grande Maguila Mudanza. Vos sabedes quen é Maguila Mudanza?
No, pero ten nome de personaxe de videoxogo que ti autoeditas. Para xugar de dianteiro no Victoria de Guimaraes. Sí, faz modo carrera, non? E vai dende gaña Champions co Lleida. Despois ficha polo Boavista. Bueno, Maguila Mudanza é un señor de Sao Paulo que, como digo, seu nome ten unha empresa de mudanzas, pero que Jesucristo. Mira, Uxío, si queres achegarte para que poidas ver a pantalla. Por favor. Nós imos ir contando isto. Aprégate a nós. Mira. Estás convidando a xente a que entre no seu perfil de TikTok, non? Non fai falta, non, mira. Boa tarde, galera. Maguila Mudanças vai fazer o show pro cliente ali, ó. Cliente gravando, fica impressionado. O homem é bruto, filho. Desafia os clientes. Olha o chefe aí também, ó. O homem é bruto. Ah, reconhecimento. Você viu lá no TikTok ou na TV? Aí, ó. É o homem, capaz de levar uma neveira al sol. Sí. Até na chuva o homem moitísima carrega, filho. Pra facilidade, quem ¿no? fala que é só no sol. Neste vídeo que estamos ver aquí, O sea, é un superheroe. é un superheroe. O Maguila Mudanza colle a neveira coas dúas mans en vertical e pode transportala sen ningún problema. No, eleva como que leva, non sei, un pau. Pero é increíble, o sea, é un señor que é fora do normal. Aparte, déxame decir que físicamente é un tipo así chapao, un tío baixiño, Sí. con esa barriga xa perenne, Sí. que fai moita gracia. Eu penso que a barriga axúdalle a transportar a... Absolutely. Gustoume moito Centro de a Navidade. adaptación de os argentinos que din heladera, non? La heladera, tal. Pero en portugués de Brasileira é geladeira. Eso a min fíxeme moita gracia, teño que che decir. O Maguila Mudanzas para min é a personaxe do verán, sen dúbida. El baila, el colle as neveiras, fai os vídeos nas casas, segue traballando. O seu perfil é Maguila Mudanza Brazo de Ferro, que ese é o marketing. Bueno, e ten a tropa do Maguila Mudanza que lle canta. E agora eu quería que escoitedes a mini canción do Maguila Mudanza Brazo de Ferro. Por favor. Que isto sí que é, pero épico, xa veredes, mira. Opa, Maguila Mudança, levanta a geladeira e ainda manda dança. Opa, Maguila Mudança, levanta a geladeira E ainda faz a dança. Opa, Maguila Mudança, levanta a geladeira e ainda manda dança. Pois, efectivamente, este señor ten unha neveira nas mans, está bailando, aínda fai a danza, e os coches pasan e pitanlle. E isto é en Sao Paulo. Que pena Silvio ter ido a Brasil e non coñecer xa este personaxe para ir a É que sería a falar con él, ¿no? É unha xira, isto é e chegar ali en Sao Paulo, perdón, onde está o Maguila Mudanza? Oye, estou por ir a vivir a Brasil, mudarme a Brasil só para que me faga unha mudanza. É que no, eu quería gustouche o Maguila, Gustoume, sí. Pero é un fenómeno. Aparte leva o grupo de 3 ou 4 rapaces novos. Sí. Pero é o que che iba a decir, esos rapaces só lle canta, non lle axuda ningún. Non lle axuda ningún llevo tamán, No, é increíble. Parece España, Pero que diría que é Brasil. Un traballa e 4 mira. sí, pois Nin orden nin progreso, que Nin me decía orden nin un progreso. brasileiro. Xa ves, o Maguila Mudanza Brazo de Ferro, que sigue aí, está petando en redes sociais, porque ademais é que está levando neveiras de verdade. O sea, Cantos seguidores ten? Mira, pois ten 58.700 seguidores en poucos TikTok. aínda, poucos. Pero ten algún vídeo que xa pasou d'1 millón de reproduccións, porque claro, é que ponse a bailar, é dicir, Home, é que o de 1.100.000 reproduccións é o que colle a mudanza a neveira cun dedo, case. É que- leva como quen leva unha almofada. é mantequilla, que aparte a min gustame esta música así que. Pero aparte hai un momento que lle fan así como pero mira, atento, Ainda faz a dança. Opa, Maguila Mudança, levanta a geladeira e ainda manda dança. Ahora. Mira. E os coches que claro, E os coches que, claro, fan máis pasan- que rendirse ao Ao personaxe, sí. Personaxe, A que Maguila grande. Mudanza. Que grande. Brazo de Ferro. Teño que ir máis a TikTok, que non baixo nada a TikTok. Eu a verdade que isto mandaron un día e viña de Twitter, que claro, que Twitter cando colle algún contido así e tal, e mandaron un día e a partir de aí eu estiven toda a final da Champions cantando opa. De fútbol non sabe falar neste programa, vale? Bueno, non falei de fútbol. No, xa, pero Ah, e do Depor porque tampouco. insinuabas. Mira unha cousa que Nin de fútbol nin do ahora Depor. de que estamos falando de fútbol,
Antes estabades así como facendo coñitas, no, en plan, así graciosos con equipos galegos. Ese acento coruñés, Sí, con equipos portugueses, no, tal. Todos os que dixéchedes, menos o Lleida, que creo que non sei en que tal, están en primeira división portuguesa. En que categoría está o Depor? Victoria Guimarães está en primeira división. Sí. Estás tú moi posto, ¿no? Home, Pero na que- LFP, Sendo, A LFP. Liga de Fútbol Portugal. Sendo medio... Medio que, medio galego, por exemplo. Medio portugués. E medio galego. Medio galego, como de... Mira, o sea, o Depor está... A primeira liga, a liga de fútbol, é a primeira liga. Antes chamábase Liga Nos. Danacol, ¿no? A Liga Nos, Danacol, sí. Liga Danacol sería a Liga Profesional Galega, o sea, de quítalle un pouco do fin de semana, sabes? É como Claro, está a ruta do colesterol, ¿no? Ya, a Liga Danacol, Xa existe a ruta do colesterol. Ahora, respondo a pregunta de Xio Meis, e xa para aparcar o tema do fútbol, xa non só deste programa, en concreto deste episodio, senón Da vida. deste programa e da miña vida en xeral, porque, é dicir, eu Que che pasa, Alberto? non por min, porque eu teño unha filla, sabes? Sí, xa o dixeche varias veces, sí, E sí. o partido do Vímolo, sí. en fin, bueno. Do domingo. Xa non sei que domingo foi porque xa se me xuntan os domingos. Xuntanse os domingos. Un domingo co outro, Atropellame a vida, sabes? Pero o Depor estivo a piques de estar na mesma categoría que o Celta. Non. Sí, Silvio entendeu. Non. Se o Celta tivera baixado Sí, bueno, a segunda, sí, é o multiverso de Alberto Montes, Vale. sí, claro. Bueno, hostia, ¿Qué? ojalá duelo entre Rafa Benítez e Paco Gémez. Hostia, Paco Gémez está bichazo, eso hai que velo, Está bigardo. Como lle deu unha hostia a Paco a Fora Benítez. coñas, sona forte pro Depor, Ahora está Ti estás a favor de Paco Gémez? fortísimamente. Sí? Pero Paco Gémez foi xogador do Depor, por eso... Fixe unha entrevista vía telefónica e teño moito cariño. Ten casa en Coruña. De feito, fixe unha entrevista Moi galego isto de decir que ten Ten casa, casa, ten ten casa, casa, xa está. Todos- Messi porque foi a Miami, ten casa en Miami. É dos nosos. Ten casa. Sí, sí, é o argumento. No, por que vos digo isto? Porque Tira aquí todo o Bran. fixeron unha entrevista por vía telefónica un medio, un xornal digital do Depor, porque el foi adestador do Ibiza, e o director deportivo do Ibiza e o novo director deportivo nesta nova refundación do Depor. Fora coñas, todo rido xa. Que pasa? Que el tiña referencias deste home, entón chamarono para preguntarlle referencias deste señor, Fernando Soriano. E preguntaronlle, hai opción de que ti tendo relación tal? Dixo, no, yo estoy de vacaciones. O Soriano. Ah. No, Paco Gémez. Paco Gémez. E outro igual tamén. Digo eu, porque parece que están todos... Levan Coruña unha semana de vacaciones. E dixo, pero onde están as vacaciones? En Coruña. Bueno. Se Ten- viene. ten casa, Se Aí, viene. Moviola, Se viene. decía antiguamente. Entón, Paco Gémez, que un adestrador De primeira división. Vou empregar un adxetivo moi futbolero de asco. É un adestrador aguerrido. Pensaba que ibas a decir de categoría, ¿sabes? Está ben. Quero dicir, estamos agarrando por Scaloni, pero a Scaloni hai que darlle un pouco máis de hai que darlle caviar. Por Escalón. Scaloni agardando Entón, agarda. Mentres non ven Scaloni, Sí. a ver, rapaces, é que estamos en 2 contra 1, entón o mando o No, mando no, a tires cadela. do Celta? Claro. Ah, me pensei que non che gustaba o fútbol, non sei por qué. Por eso do Celta, Por joder. No, a ver, relájate eso, un pouco, por eso. Alberto, que ahora sí que estamos dous A ver, eu non son tan do Celta como a ti, Uxío, pero é que é vale. difícil eso. No, decir, sí, sí, é que sí, ti igual. Bueno, coñezo algún flipado que está por riba de eu mí, tamén Bueno, coñezo. gilipollas coñecemos todos. Coñecemos algún os tres, sí, sí, sí. No, pero refírome que cando estás xa na merda, a min nada me ofende xa. Eu resumo, pouco dicir. Vamos a contar unha historia graciosa e con isto xa aparco a miña Teño, ten participación al cu aquí. palat. Que este playoff é o playoff do ano pasado, o ano pasado Albacete, este ano Castellón, grandes cidades de provincias, as dúas. Vivín os 2 partidos do Depor con xente do Depor. E os 2 partidos, vai quedar isto grabado, O café eras animei ti, o Depor. Sí. Os 2 partidos hubo remontada dos equipos que xogaron contra o Depor e os 2 partidos acabei consolando a xente do Depor dicindo a ver si po ano. O sea que a ver si... Pero había un punto de Casi disfrute. me emociono, Casi Sí. te emocionas. Pero ao final non. Pero hubo un momento que dixen eu, joder, por que fago isto? Dixen, por compasión, sabes? Porque estaban ali os chavales Pucha pasando moi peña, mal. a peña No, do o ano Depor. pasado tivemos un programa de radio, de un programa de aquí de Sanstre Radio que se chama Galiza No, Algo non, Máis. non pa falta que fagas promoción de nada. E ao acabar fomos a ver porque estaba Bruno Esperante, que é do Depor, Sí. aparte de da Baña, é do Depor, o sea, las tiene todas.
e fomos a ver o partido a un bar en Sants que se chama o restaurante Los Ancares. Ai. Sí, coñezo. A historia graciosa foi que cando chegamos ali estaba vacío, dixemos, joder, pero se nos dixeron que estaban aquí e tal, e de repente dinos a tipa camareira, subides as escaleiriñas en aquel altillo. ¿Por qué? Porque como estaban en primeira ref, solo se podía ver a través de internet e internet HDMI a tele. Había un cable tirado directamente con Riazor. Chegou a Sans Internet o ano pasado. Pero joder, os outros podelos ver directamente da tele. Este tiñas que enchufalo en internet polo non sei que cadena botaban. E ali os vimos en un espacio de como, non sei, de 5x4, 100 personas 99 personas do Depor e eu. E entón eu estaba ali pensando en plan, joder, que saia ben polo menos, porque non sei que tal. Bueno, pues ao final non saleu ben. E este ano pasoume algo semellante, que estaba nun bar cun amigo tamén de alá, pero que vive aquí. Foi máis emocionante, porque houve máis goles. Sí, foi moi emocionante. Non imos falar do porteiro do Depor. Foi moi emocionante. Non imos falar do porteiro do Depor. Eu que sei, tío. Vaya liada. A conclusión é que o Macaibo era o outro. Sí, o que fichou o Bayern. Tive unha discusión con meu colega de se este era o fillo ou non. Non ten ningún mesmo nome. Non ten relación. Non ten ningún mesmo nome. Perdona, como estás tan posto en apelidos Joder, pero holandeses, falta un A, carallo, tiña que Macai, como non sei, era broma que dicíamos, este será o fillo porque saloulle jíbaro, Bueno, xa por un tema de contido, non por un tema de que me este tocando hai que huevos. Vale, sí, perdón. Fútbol fuera, pero Eu xa rematei aquí. Aínda non me dixeche onde vas de vacacións. Sí, no, a gracia era esta, aí alargar, a xente Alargar o Benres ou que carallo. Bueno, a ver, voucho dicir con música, vale? Vale, pois eu vou deixar o micro, vou dar un No, gol pero mira o que me sai aquí de que non podo nin poñerte. Estás reincidindo en destino, Sí? Carallo, Mira, o Xío se viaxou este home xa que xa repite, como pero países que quedan lonxe, non Francia, O que por pasa- exemplo, por decir algo. Como outros tontaladas. Por decir algo, No. Mira, No. A ver se esto sona a ese país. Uxío adivina, porque Uxío non sabe, Alberto, igual. Vale, eu non estou vendo a pantalla, así que Por podo eso. adivinar. A ver. Pero, espera, si podes ver un pouquiño. Cuidado, cuidado aquí o Así non se adivina nin pa Dios. No, a verdad que no. Que país che evoca esta música? Algún do sudeste asiático. Como por exemplo, Tailandia, non, No. Vietnam, tampouco. Laos. No, espera, imos intentar. Hostia, ahora vai demostrar o seu coñecemento xeografía aquí, loquismo, e non vai decir India nin pa Dios. Espera, esto é a India, non me jodas, colega. Non habrá música hindú. Perdona, Silvio, era polo gag, Xa, pero a ver, a que vou atopar eu agora. Ahora. Esto sí, un poquinho máis Hombre, de Bollywood. bollywoodiense. Bollywoodiense. Este é o instrumento da percusión esta que Como lle chama o instrumento? Non o sei, Chucul. Aí, di poeta, Este que me verá a min ali. Veña. Oye, por certo, fora coñas, vouche pasar un currículum Para que? pa industria de Bollywood. Pero igual a ti. tes cara de moi bollywoodiense, ti, No, precisamente por iso, porque buscan xente que non se pareza ao Quen te vería a o indio ti estándar. no final da película bailando ali? Debería afeitar a barba. porque Hostia, ahora ti podrías facer o malo da película de Bollywood, sabes? Como aquí collemos un ruso. Chégame. Claro. Un galego, ¿no? Claro, correcto. Por exemplo, eu no mercado cinematográfico chinés sería La petas, unha puta lo petas, estrella. sí. Aparte dun icono sexual. Pero en China Pero de tamén, eso de eso non quero falar. tamén ven as Cuidado. pelis americanas, Brad Pitt saben quen é, Xa o sei. Entón, o sea que son chinos pero non gilipollas, E sabes o chiste de que- cuando lo pides y cuando te llega? Sí. Cuando pides a O Brad Pitt de Anguieiros. Pois vou a India, sí. Vas a India, ¿no? Pero é Que que ben. non fora coa miña parella, entón por eso repito. Hai que ir, ¿no? Ela non quería ir, de feito. Eu gustoume moito a India. A Sí. última vez que fun volvínme cagando fuerte. A broma do cacaolat era bueno, Sentouche un pouco regular, ¿no? no é que é un país regular, o sea, Claro. sabes estas pastillas que sentanche moi ben despois pero que costa tragar? Sí. Ese é a India. Nos sonar decían eso tamén algunha xente. Xa, pero bueno, eu aí non tiña experiencia. Ilustrádeme, artista. No, que fala aquí. Non sei de que estás falando. Pero queres que te leve na maleta? Non vou cunha aerolínea pepina, Vou cunha low cost. Castromil Airlines. Vou con un Monbus.
Sí, imos co Transports Metropolitans a Barcelona, colles ali en Gor Transbordo e xa sigues de volta. No, vou cunha low cost India que Ten cuidado, que pode ser unha experiencia da Virgen. Igual acabas en Nápoles. Bueno, ni non sería tan mal. Hai vos directos? Bueno, Ou faz algunha paradiña polo Barcelona, Estambul, Non para Nova no Delhi. fajarín non tens que baixar a comer ni nada. Podes mexar arriba do, o sea, ten baño e todo, sí. Porque abren a porta e cae todo. Eu collín un avión alguna vez, Sí. Que me estás falando como se fueras un normal. Igual. Bueno, a ver. Cuidado, aquí, Fuches O 2 contra 1 era co Celta, non era no con último todo, programa con todo o falaches puto dese programa. avión. Eu non falei nada dos avións, eu non coñi nunca un. Nunca fuches ao Grove. Bueno, no Grove seguro que non aterrizou, pero Lástima del. Peinador é un aeroporto, cuidado, sí, igual de malo que o da Coruña. Non é fácil de aterrizar. Son dos dous peores para aterrizar do Estado Sí, español. Sí, xunto co de Leioa ou Os vascos, sí. Loiu. Leioa estaba bendito. No, Loiu. Leioa é unha vila. Loiu é o aeroporto. Sí. Pero cale, o de Vai Bilbao, buscar no. Loiu. De fama. Mira, Xa nin o busques, porque Non o vou buscar. que se perde. eu no de demasiado. Coruña teño que dicir que estive unha vez fomos a recoller o meu irmão, pero nunca volei aí. Nunca fun nin despegar nin chegar. Eu unha Bueno, vez. pois despégase, Nunca perdei nada, ¿no? Chégase como Pero en Vigo eu non teño ningún problema en Vigo. Sí, Bueno, din pero que a pista é moi curta. É a sí. pista pequena, é de pista É pequena. de pista mecha pequena. corta. Eu teño unha Mecha corta. Eu teño unha anécdota de mierda, pero tamén como tampouco, que decir, o programa tampouco está tendo un nivel excelso, vou a contar. Atrevo a contala. Pero eu estiven igual no aeroporto máis pequeno no que estiven, coido, non sei se no estranxeiro, porque eu tamén viaxei. O de A ver. Onde vedes. Pero estive no aeroporto de León. Estivestedes? Non. Eu estive no de Burgos. Esta conversación xa tivemos neste podcast. Sí? E competimos a ver cal era máis pequena e creo que era Burgos. Pois claro. Pero claro. vámoslo ver agora. Vexo que aquí repetides temas, Ten dúas portas o aeroporto de León, vale? O de Burgos ten unha. Vale, pois. Eu estive falando de... Ahora poño eu a miña pica en Flandes. Estive no de Granada, Vale? Moi que bien. se chama Aeroporto de Granada, Jaén, Federico García Lorca. No está ni entre Granada e Jaén, que debería ser o seu. Está máis perto de Granada que de No, Jaén. foi un pouco precursor do aeropuerto Barajas, Barajas, Suárez.com Travelface. Exactamente. Pois ese parece a estación de autobuses de Pontevedra. Hai unha porta de entrada e unha porta de salida, non hai máis. sí. E o mellor de todo é que os autobuses que te conectan ca cidade esperan por cada vuelo. Claro, vai Home, todo o mundo. Entón, claro. como te despistes tal, que pasa cando chega un vuelo tarde? Pois o busero espera. Home, claro, joder. Como un bo patrón que está ali. Non hai, Como non ten hai que ser, horarios, hai claro. persoas. Exactamente. Nos estamos sempre polas persoas. Ficha comparativa ca estación de autobuses. Tocamos o tema estación de autobuses. Por qué? Son os porque- sitios máis lúgubres do planeta. É que Silvio solo viaxa en avión. Eu- Silvio non se atopou nunca mexando na estación de autobuses de Lugo con xente de idade avanzada. Eu non sei o que fas homes- ti. Homes todos. Non sei o que fas ti nas estacións de- Con pantuflas de ir pola casa e pantalón de pixama que veñen ali. Dubido eu que a viaxar en autocar. Que viaxe igual levan, pero sí. E bueno, dedícanse a outros menesteres, Bueno. Tampouco miran Instagram nin Twitter. Sabes o que che digo? Xa. Están ali xogando. Bueno, ver pirolas é su Chega hobby, o micro, digamos, chega o micro, piroleiro. En resumo, sí, lugares lúgubres. Federico García Lorca, Granada Jaén, o nome é a Aí va. hostia. Concretamente o estación de autobuses de Lugo con esa néboa que acompaña as primeiras horas da mañá, dá para a serie de Netflix, Atento, dos aeroportos. Falábamos de número de viaxeiros, ese de Granada Jaén, que ti pintáchelo como se fose Da mierda. Sí, ten 900.000 pasaxeiros ao ano por 950.000 de Vigo e 960.000 da Coruña. Así Espera, que, perdona, Coruña ten máis que Vigo? bueno, nesta estadística que teño eu, Vale. Que isto fai referencia que o último ano Pero, ou que? pero, pero Non escoita, sei. no, pero... Sí, esto- León, busca León. No, Perdón, estou de vamos acordo a máis contigo, pero sabes que pasa? O máis gracioso é que o monumento máis visitado do Estado español sempre depende quen faga Xa. estadística é a Alhambra de Granada. claro. E non é para nada un aeroporto que estea, digamos, á altura, ¿no? do número tal, porque moita xente pois ven por los ou ven por Málaga aeroporto ou ven polos cruceros de Málaga e tal. Entonces sempre hai esa coña de decir, joder, cidade moi visitada,
Aeroporto de merda. Correcto, sí, sí. Nos temos dividido Hemos todo eslogan en- po concello, Sí, total. Pódese vender fácil, para comer, Lugo, Granada, cidade máis visitada, aeroporto de merda. Totalmente. .com. Pois ti falabas de León. Sí. León, o número 38 dos aeroportos españois, 44.000 pasaxeiros. Vale. E tes Burgos, que está o terceiro por o final, superando solamente a Huesca e Albacete. Joder. Hostia, aquí hai O sea, gaño todas as conversas deste tipo, gaño así, pa. aquí hai nomes que Madrid Cuatro Vientos ten máis. aquí hai nomes que Eu non sei que é Madrid Cuatro Vientos. E o de Sabadell aquí. Sí, o de Sabadell, está aí Córdoba e Sabadell, 6.000. O sea, pasaxeiros de voo regular. Mira, Que onda, non sei. hai nomes que non sabía que tiñan aeroporto. O sea, hai cidades das que Andorra la seu descoñecía que había ten aeroporto. máis. Salamanca é un deles, por exemplo. ¿Cantos hay en total, perdona? Hai 51 nesta Joder, lista. como provincias, ¿eh? Sí, correcto. Sí, sí. Porque Salamanca, España es una y no. Y no 51. 51. Salamanca, Logroño, Me cago en Salamanca. Badajoz. Badajoz ten aeroporto que non debe ter nin avións. De todas maneras, Ceuta helipuerto, literalmente. Home, a ver, macho, que Ceuta é un pedazo en Os África. avións como aterrizan, o sea… No, de feito, sabes que… bueno, non Ceuta, perdona, Melilla, que tamén teño conexión con Melilla. Só hai vos… Fecha mili. Eso menos. Solo hai vos de… Joder, non sei como se chaman. Mini avións. Sí, vamos a decir, avionetas, de hélices. sí. Destes. Destes E solo hai de desde pedalearlle o… Madrid e Málaga, punto. Non hai máis. Non volan máis. Para que queren máis. No, bueno, Claro. xa, pero dis… Pois mira, hai 447.000 pasaxeiros ao ano. Que diría Greta Thunberg desta Pois lista? que igual en Esta Melilla- listaxe. Iden metro. Iden tren, coño. E de un metro, sí, diría… Joden que se vai en metro, Por certo, incisillo que vou meter por aquí. Este ano quixen facerme un Greta Thunberg Sí. e dixen, vou facer todas as miñas vacacións en transporte por terra. Vale. É bastante complicado, eh? Sí. Sí, resumen, está un pouco trillada. Pensei que iba a decir, polo carallo, xa teño un Ryanair. E ao final voume a Laos. Comprei hasta Iberia. Sí, sí. No, pero é certo. Queremos facer unha pregunta eu. Fostedes xa… Silvio, creo que non, pero vou preguntar por si acaso. Fostedes xa a Galiza dende aquí en AVE? No. Non, vale. Hai unha problemática que non é tema menor, que é que ti vas en AVE a Ourense E xa está, xa chegaches. No, tens que facer transbordo en Madrid. Sí, eso é verdad. Sí. Cuidado, que son a puta mierda. E ademais para algúns trens, eu xa mirei a ruta, para algúns trens tens que cambiar en Madrid de estación. Para algúns No, para de todos. estación, para de esta- todos, todo, claro. Cuando digo transbordo, refírome a cambiar de estación, a coller un metro ou un Como autobús. Tens que ir de Chamartín, Eso. ao revés, perdón, vindo de Barcelona, De Atocha a Chamartín, que é un traxecto bastante longo, igual de media hora, 3/4 en transporte público. Un poquinho menos. Sí, media hora bien. E que outro día fixo un colega por eso. Bueno, perdón, Beche incluído. Chamamos o teu colega, porque ti para non querer falar moito está falando bastante neste podcast. Esto faino sempre, Alberto. Ponlle media hora, curta ou longa. É media horiña que decir… Bueno, e encaixar os horarios dun, En que xa horarios, dun tren e do outro. eu non soy amigo do Xío, pero meu irmán podemos falar de meu irmán? Non podemos falar de meu irmán, pero pensaba que sí, pero non íbamos falar de meu irmán. Sorte na súa carreira no mundo da política municipalista. Sí, moita sorte. Xuntos máis, Falamos sorte. off the record, se queredes, do meu irmán. Vale. Coño, non sei que estaba dicindo. O puto ave, joder. O ave. Hostia, que para unha persoa como meu irmão con unhas capacidades mentais Hostia, digamos faltando xa. cognitivas bastante normais. Sí. É lentillo, quer decir, poi un sudoku está un rato, pero joder, manégase bien pola vida. Pois tivo problemas para chegar dun transbordo a outro, chegar en hora, poder coller o tal. Conclusión. Eu quería mandar a miña nai a facer ese traxecto, pero eso é o escape room infernal. No, pero O cando sea, chega a Tocha que saia que colle un tren, un taxi. Esa é a opción tamén. Claro, metes o billete no bolsillo do taxi. Meto yo mamá. na faixa. Sí, así no. Na arbragar. No, home, no, a miña abuela levaba o No, mandil aquel. meto yo billete nas bragas porque sendo un viaxe Sí. vai a levar limpas. Cando digo limpas, refírome a novas de estreno, non Limpas novas. E se depois ten unha cita médica, aínda máis. Home, claro. Claro. É que xa non aguarda no mesmo sitio que as outras. Non. Gardas no caixón dos Ules. Claro, no caixón dos Ules. Joder, pois un día te equivocas Porque Ule ven. Ule ben, sí. Ei! Estamos
escoitando o bueno carallo bueno. Amenazan con volver dentro dun pouquiño, o sea que tende os calzoncillos preparados por se acaso. No, que ainda non acabamos. Tirei aquí esta música así. Hostia, que... No, ainda non. Que manego, Bueno, pode ser Que peor. onde tempo levamos? Llevamos casi 40 minutos, unha cousa así. Ah, bueno, Ahora bien, temos bien. recta final. Bien, que nos quedaba por falar? Onde vas ti de vacacións, Alberto? Mira, eu vou ir vou a estar. Vas a estar. Ese é máis estar que ir, non? A min sucédeme algo Sí. que para moitos serán vacacións, se queres velo así, ¿no? É como un amigo meu que me dice: hoy no puedo quedar que tengo canguro de mi hija. Digo, home, eso seu pai, fillo de puta. Non es canguro de naide, é a túa puta responsabilidade, sabes? Eu vou a estar traballando este verán, amigo Silvio Falcón. A ver, vamos facer o corte para redes. O sea, entón, sabes, aí vamos facer o fake. Alberto. Estou moi nervioso. Alberto. Espera, volve a empezar. Sí. Alberto. Espera, no. Espera. Alberto. Dime, Silvio. Este verán que vas facer? Vou a estar a partir do 24 de xullo. En serio? En Radio Nacional de España de 12 a 1 coa hora de Alberto Montes ou tamén Alberto Montes Show. Dixen Radio Nacional de España, pero adianteime. Radio 4, en catalá. Será en catalá. En catalá, que ben. Radio 4. L'hora d'Alberto Montes? De 12 a 1, de dilluns a divendres. Molt bé. A partir del 24 de juliol fins l'1 de setembre. A pringar aquí como un gelepallas. Pero moi feliz, moi contento, unha hora de programa. Moi ben. E xa veremos que fago. Bueno. Vas levar a Maguila mudanzas. Igual vos teño que chamar algún día para encher. O 24 ainda estou aquí, Ato 28 non me vou de vacacións. Moi ben, sí, por escuita. Si me queres chamar. Por escuita o programa. Para falar do Depor, vai de chamar, sí. Escuita o programa, cabrón. Eu estou por aquí, así que se queres, bueno, malo será, non? Ti virás, caerá bo spam do Bueno Carallo Bueno. Ben. E a audiencia que nos escuite, xa non de Barcelona, Cataluña, senón tamén de Galicia, que aínda queira máis dosis de Alberto, dubido que haxa un perfil así, que saiba que de 12 a 1, de luns a venres, Radio 4, iba a decir o dial, pero non o sei, e a ninguén lle importa xa, porque todos tedes internet, verdad? Ben, Radio 4 aí, moi ben, en catalá. L'hora d'Alberto Montes, pero ainda non sabes como iba a chamar, non. Estou dubidando entre la hora de Alberto Montes, ¿sí? Alberto Montes Show ou non sei, sucedáneos, pero sempre con Alberto Montes por diante de toda a humildad que teño. E que vas a facer así el chistito, ¿no? O algo así. Unha hora de programa. El chistito, sí. Unha hora de programa, non me Unha hora de programa. O que sabes facer. No bueno, vai traballar. Mira, as instruccións, mira, sinceramente, isto non sei se pode decir, pero as instruccións da dirección. Sí. Digo así baixiño, chega o micro que confía en min, ¿sí? Unha hora de radio, que eso a min joder, pois afalágame. A dirección do programa, a dirección de emisora. Sí. O que me dixeron foi: tens unha hora para fer as tebas merdas. Bueno, así que a partir de aí todo entra. É un contrato moi asinable, decir, home, por favor, decir, unha hora para fer as túas merdas. Tampouco podo ofrecer outra cousa. Que decir, é todo o que teño, as miñas merdas. Trampa nin cartón. Efectivamente, cartón un pouco sí. Sí. Pero bueno, en fin, ahora como estou co peinado de asumir, pois doutor asumir. Efectivamente. Aí está. Oye, cantas alegrías nos esta tempada, un pouco xa para pechar. Hai que ir pechando. Silvio, estou moi contento, moi orgulloso. Crecemento paulatino, crecemento rigoroso. Crecemento paulatino podería ser unha canción de Paulina Rubio. Crecemento paulatino é os que van a Turquía. Bueno, máis de Paulina Rubio, porque Crecemento paulatino é como son a canción lenta, a canción triste, ¿no? É como de Alex Ubago. De Festival de la OTI. Crecemento paulatino. Estoy yo. Canción. Si ya no fai puto caso que está mirando todavía para Instagram, o cabrón. Para acabar o programa de hoxe, penso que podemos falar de cancións do verán, vale? E apelar a Q3, que xa o fixemos aquí nos últimos programas, pero gustaríame Cuando llega el calor los chicos se enamoran. Como Uxío non escoita o noso programa, o último programa o anterior, non recordo, acabamos con esta canción. Con Yo quiero bailar. Entón esta Pero non pasa nada, Uxío. Pero non pasa nada. Non pasa nada. Hai moitas. A verdade que non vos escoitei. Igual, non pasa nada. Outros sí,
Bueno, así como O outro cal. Outros programas. Outros. outros Como por exemplo ¿no? en Que otros escoitei- programas escoitei de un día. bueno, carallo, bueno, ¿no? Pero Alberto, damos aí un segundiño a Dámoslle Uxío. unha Cal chance. sería a túa canción así como antiga, ranciota, do verán? Pero rancio, cutre, españolada, estamos falando, ¿no? Sí, ou latinada tamén, así que che boque como así un Latinada, un bon bailoteo, unha boa orquesta. Mira, é unha que disfrutei moito, cuidado, con moitos matices. Disfrutei moito, a ver É a que vas decir. É que ahora. aproveitei para Aproveitei e disfrutei moito. Isto é todo que fiscalía. todo que ven despois é cancelable Sí, 100%, sí. co calvo non deixará aí, pero acompañoume en momentos de Cuidado. Semicoito Vale, ou momentos de petting. vale. Eu fun moi De frota. Eu de foder non fun un gran fodedor, a vista está. Non fun, xa o día en pasado. En plan, aquí Home, yace. Ahora teño unha filla, joder. Sí, É dicir, ti como os futbolistas, en vez de colgar as botas, bueno, a ver, eu fixen o que puiden, como todos, ¿no? Pero traballei moi fuerte no veraneo o tema do petting. Sí, o tema pero do con que magreo, canción? Con que o tema canción? do aventura. aventura. Pero si era horroroso. Pero aventura de... Obsesión, no es, obsesión. no es amor, ¿no? Dalle. Ahí está. Son las 5 en la mañana, ¿eh? Something flavor, que di? Pero esta xa non eras tan de petting, xa eras un poquinho máis bellote cando No. se leu. No. No. Te equivocas. Ahora podemos xogar ao ano de Te esta equivocas, canción. te equivocas. Sí. El acórdase ben, Home, pero e esta intro Igual empeza lenta. ¿no? ten unha intro máis larga ca do bueno, Mira. carallo, bueno, mira. Las 5 de la mañana y yo no he dormido nada, pensando en tu belleza y loco. Isto é un pouco banda sonora de barrio da contorna de Barcelona, Tu amor será Oh. mi alivio y hasta que no seas mía. Esta música igual la puso Gabriel Rufián para aceptar algún meeting de campaña. Para ensanchar a base, Sé que no te quiere por su forma de hablar. Además, Pois aí estaba o John Alberto Montes intentando foder o que se podía. haría yo, pero tendré paciencia. En Eu vou fin, decir eh. exactamente de que non esta canción, ¿vale? A ver, va, podemos xogar ao ano desta canción, va. Vou intentar no, Pero non mires agora, No, non vou mirar, non vou mirar. Non implica que eu xa estivera fodendo por daquela, porque non, probablemente non. Pero eu vou decir 2002. 2002, Sí. A ver, Uxeo. 2003. Por decir outro. A rueda, o sea, non... No, é que eu pensei que era máis tipo 2005, 2006, no. No. No, 2002. Esta canción saiu o 14 de agosto de 2002. ¡Hombre! Home. Bueno, acórdase ben. Moitas coitou. Moita escoitou e moita obsesión había, Moita obsesión. E curiosamente, déxame decir que o día seguinte. Sí, Poden. foi o teu cumpleanos, non? Correcto. Ahí está. Muy bien, amigo. Amén. Gracias. É que... O 15 de agosto. 15 de agosto. Festivo, Home logo. Pois a ver se me acordo este ano. Por favor, fai un A favor. ver, es como un challenge, Fai así un favor, como... faime un O bizu. 15 de agosto estou Faime un bizu, me compro lo que quiera. estou no Grove. Él está en Muy bien. Radio 4. Eu estou en Radio 4 que non me dan festa nin o puto día do cumpleanos. No, pero si é festivo nacional. Algo grabarei. Ah, Uxío, Puedo gravar un- que canción che así veraniega? Pero tes que ir a Q13, non me digas É aí... que, no, é que, Claro. o que che iba a decir, vamos a ver. Tema de Q3, vamos a deixar aparte, pero a min unha canción que me recorda moito ao Brande cando eu era adolescente, polo época nas que íbamos á praia, sabes? Así Ese de xesto, o sea, Non fixo xesto de foder, eh? No, Sí, no. Uxío no, eh? No, Uxío fixo xesto de pinta fumar. que eran todos chavales, éramos todo homes e pola noite como moito litronas E jugar a galleta. e tal e entón no rollo musical era o que levaba a máquina mandaba, ¿no? Vale. Tío, a puta canción de Estopa, Tu calorro. Sí. Eso recórdame moitísimo a esa adolescencia. Eu penso que pode entrar, na 13, categoría. 14 anos, 15. Ahora lle xogamos ao Eu facíate ao ano. máis novo, eh? No, esa canción é moito máis antiga que a Sí, mí. Bueno, que a ti non, pero... Que a esa época. A ver, é un temazo, Hai que reivindicar. Vos sodes de reivindicar a Estopa ou non? Ensanchar la base, claro. Quer decir, que foi aquilo que lle deron a Creo San Jordi, non? Sí. E aí hubo debate de se Eu naquela eran época- catalano ou non eran catalano. Eu naquela época odiabos a muerte porque esto recordaba Para ti eran andaluces. No, recordábamos o típico colega que empezaba y ponía esa canción y o CD enteiro y era como, tío, cambia puta canción, porque cuando estábamos todos de
no nos enterábamos, ¿sabes? De- Entonces había, bueno, eso y Manu Chao, Bob Marley, cosas de... No, a ver, lo estás comparando esto, pa. Estopa No, con Manu Manu Chao Chao y con Bob Bob Marley. No, con cosas de... Vale. Sí. Puedes decir fumar, o sea, non... Vou soñar co puto fisi. Sí, sí, é como é como o partido de Yolanda Díaz, pero dito por gangoso. Vou estar na casa comendo pared e vou a ir. Sí. Joder, fumando un leño, bien. Mítico disco, Todo Barcelona e área metropolitana tiña la Super. maqueta de Estopa. Sí. ¿Cómo era? De tú no sé qué es el sitio. Bueno, sí, eso. Escoiteina moito. Ojo, esto que acaba de pasar agora Lo que mismo. te- sí, Esto sí. como era eso de ahora falle. Así empezó Pascual Maragall. Sí. No. Oye, no, esto Sí. dixo Uxío moi fora de lugar, a verdad. La verdad que este sí. último comentario. E tire lo irmán, ¿no? Escoita. E a túa calé? A ver, eu teño moitas porque eu son moi tirado a ese tipo de Queremos unha só, Sí, Que sí, sí. o programa ten que rematar, Ten que rematar, igual acaba de vez. No, pero eu teño unha preferida. A ver, cal crees que? Uxío sabe calé, xa. Sí, eh. aí. Eu podo dicir unha daquela época, porque ti eres máis ou menos da miña quinta, ti no. Bueno, ¿qué pasa? ¿Qué pode ser? tiras a mesa? ¿Qué tiras a mesa? A de Dragostea Intake, pode ser? No, mira, é esta. Hombre, Oye, que Uxío estase lanzando a bailar esta canción. Home, un temazo, por favor. con dúas cervexas, ¿eh? Sí, David Civera, que la detengan, home. As intros levábanse largas. Recomendo vos. Esto parece que como nas ferias, ¿sabes? Cando ven un perrito piloto, ¿sabes? Con esta claro, música claro. de fondo. Voy por unhas cervexas, ¿vale? Sí, veña, vale. Falando de David Civera, que recomendo me vos- apasiona, por outro lado. Recomendo vos a versión rumbera que lle fixo Paco Moreno, músico granadino desta canción. O sea, pero igual tampouco moi para recomendar, ¿no? Alberto, A trae ver, dúas. aquí ahora mismo estou eu aquí reproducindo que la detengan. Sí, que trae a tres, home, que vos antes repetistes e non me trouxestes. Ah, pero ti estabas bebendo. Ah, perdona, Grazas, Non te vin. camaradas. Pois sí, a miña canción preferida destas así cutres, veraniegas, Moi ben que traída. que la E detengan. outra moi ben traída para esa época, porque Sí. é a de Chayanne. Caldelas. Ponte Caldelas. Aquí xa me pillas nun brete. Non sei se decir Claro, torero. Torero, hai Salomé. Claro. Aí Salomé foi un pouco máis de tele que de, pero Torero foi petouno bien. A ver, di a frase enteira. A ti gustache esa canción de Chayanne que se chama Torero, sí? Gustache Torero? Sí. Pues veña, aí, pues pómola xa aí a torear, veña, home. Outra con into larga, que Pero un momento, ¿no nos vai tumbar SGAE este programa? No, gracias a Dios, esto está en Spotify colgado. Spotify paga. pa' adiante, pa' adiante. A todo isto hai unha lista aquí en Spotify que se chama Bachata Lovers, que penso que ti a única bachata que houbo nesta escolma foi a túa, Alberto, foi a de Obsesión. Bachateiro. Probablemente. Eu vou seguir polo do perfecto que podo decir outro xa para seguir bueno, con este especial musical, dame un pouco de vergonza, realmente. Non che deu vergonza a Obsesión e dache vergonza esta. No, porque como está vinculada a eses polvos de litera de talco, sí. casa rural, un pouco De litera de casa rural, un pouco tristes. Sí. En fin, que decir, los campos de tierra, ¿no? Los Sí. campos En peores sitios se ha toreado, ¿no? Efectivamente. Que decía Pois vou decir unha que, curiosamente, o grupo de colegas da miña parroquia de Montefurado temos a sorte, teñen a sorte porque xa fai 3 ou 4 veráns que non vou por mor do traballo, porque eu sou un artista moi solicitado, como podes comprobar. Comprometido. Que estou todo inverno tocando os collós, chega o verán e sae todo. Caga na virgen. Que canción? Tiñamos unha canción que non sei por qué era como himno, era o himno de máis dun verán, porque saiu, adoptámola como himno, anos posteriores era como a canción que nos unía, que distí, non ten sentido, non ten razón de ser, pero estábamos todos e todas obsesionados cantando a pulmón nos piores garitos da rúa de Valdeorras a canción Cantabria de Melendi. De David Bustamante, ¿no? No, de Melendi. No, de David Bustamante. No, Melendi tiene unha canción dedicada a Cantabria. No, home, si era asturiano. Claro. Ah, no, Asturias, perdón.
É que acabo por Cantabria de Bustamante. Vaya triple, Alberto. Hostia, no digo. Ida desvos cando cantaba desvos. Esta. Que manda. Ay, a ver. Hostia, qué ida de olla, sí. Pero esta que fala de Alonso y tal, ¿no? Podría cantarla, pero no lo puedo hacer. A ver, hay tira ahí un verso. No. Que ti que eres amigo de Blon y compañía. Négome. Hai un... Non me acordo. Teño que, ao meu favor, direi que a época Melendi Rastas, ese primeiro disco que celebrou bastante xente. Non sei se vos tamén. Eu celebreino a medias. Que quer decir celebrar a medias? Tiña o disco en pirata, que celebrarlo a medias. E as rastas? Arrasta? Eu Rastas? No me deu. As 20 en copas, non Non me deu pa eso. Non me deu pa eso, que eu son da aldea, póñome rastas e o meu pai dame unha hostia que morro de fame no aire. No. Bueno, ahora xa... Home, ahora non me daría. Ahora na barba. Ahora tampouco os podo poñer, xa. Sí, nin se pode dar a hostia nin podes poñer Ahora rastas, podo ¿no? poñer rastas nos pelos dos collós. Pues sí, Asturias, Mola un pouco, joder, que ben bonita, hostia. Un himno aí para la Cuenca Minera. Porque Asturias Es mi patria. Al final. Sincera es su bandera, Sincera. Esos versos de Melendi que Sincera, non din nada, ¿no? Unha bandeira azul cunha cruz no medio. Sí, que non se manchou de cera, ¿no? Es sincera, correcto. En fin, eu creo que temos que acabar este programa de hoxe con unha canción que non sexa sobre Asturias. Es decir, bueno, hai gaita, ojo, deles. Home, claro. De Evia. Sí, claro, gaita fake desa... Estarás conmigo, Silvio. O autotune das gaitas. Que podemos rematar o podcast a tempada. A terceira tempada. Sí. Sí que me parecendo moi meritorio que chegáramos ás 3 tempadas cunha canción que foi case un himno desta tempada, ¿no? Home, que este ano demoslle moita brasa a esta canción. O Xío non debe saber cal é, entón por eso pode ser Encántame divertido. este momento Bluetooth que non fixo falta decir máis, No, Eso é como que... as parellas ben compenetradas, Aparte xa sei ata a lista de Spotify na que está esta canción de mierda. A canción non é outra que... Este ano foi o ano no noso podcast. Sí. De que competición, Alberti? Digo cho. Sí. Pero a todo que me dé. Vale, pero a ver que non me boten do piso. Este foi o ano esta de... foi a tempada ¿Sí? da Gabalicapa. You were standing there, I got closer, we're a crazy A mellor competición de nada do mundo. Now it's over, 'cause you O deporte dos non deportistas foi o gran protagonista. something I can't understand what you want. I've been waiting you to Alberti Montes non tiña abondo co Depor, que antes sufriu outra humillación. Madre mía, non volveu xogar a pádel nunca máis. Tampouco xogaba antes. things I'm not the same since En fin, esta canción que nos acompañou esta tempada. Oye, dame hasta lástima acabar agora, Sí, Oye, que esta canción molanos moito. esta canción mola moito. Foi unha búsqueda de buscar pádel en Spotify e atopamos esta, o sea que Foi unha búsqueda que che ocupou 3 segundos de reloj e e que nos deu moitísimas alegrías. can't get over you. E esta pausiña danos a vida, que Mira, outro dato friki é que levo como 15, 16 anos con mesma sintonía de móvil, que é Mi Gran Noche de Rafael, por Sí, certo. sí. Vou a mudar por esta. non pode ser, non mo creo. Sí. Creo que chegou o momento. É unha canción que se chama I Can't Get Over You Home, de Bieza, Sara Santagata e Vico de Mensch. Sara Santagata é o mellor nome que escoitei este ano 2020. Hai moitas sas neste nombre, e concretamente todas. Todas. Sí. Oye, gracias por decirme o nome da canción, porque hubiera buscado Gabalicap. Hubiera saído o noso podcast. Pero ti imagínate o paisano dicindolle ali a Alexa ou ao seu texto, dime aí a canción do Gabalica, a canción do Gabalica, que me gusta, Gabalica, aparte K, ¿sabes? Gabalica. Oye, Silvio, fora coñas. Un placer. Joder, somos un matrimonio xa. No, eu xa sabía que iba a decir un placer. Un placer, novamente, compartir tempada contigo. Es o mellor compañero de podcast que se pode ter. Confirmamos que vai haber cuarta tempada da Gabalicapa. I can't get over you. Voltaremos en setembro cando Willy Fuck, setembro Cando ou outubro. cando Guillerme Neboa volva das súas vacacións Aventuras. around the world. Voltaremos, como ben di Silvio, eu xa me aventurei a decir setembro, pero claro, seu traballo
xullo, agosto, nalgún momento terei que facer vacacións. Xa, Porque bueno. a min, quero dicir, gústame traballar, pero non tanto. Bueno, pero xa veremos. Vai, sin presión. Setembro, finais, principios, Xa veremos. chegaremos cando a xente o precise. Claro, cando a xente pida que pasou co bueno carallo, Aí bueno? estaremos nós. Aí estaremos nós. É que a xente ten que preguntar que Claro, pasou. claro. E o ano que ven veredes, porque vai haber moitas sorpresas. Creo que sí. Eu non sei cales, Pero por eso son sorpresas. Pero polo menos eleccións en algún sitio verá Correcto. ou claro. Bueno, Xeo Meis. eleccións hai o mes que ven. Marchamos xa para non falar delas. Sí, Perro Sánchez, que ten cuidado, Marchamos para non falar Xeo delas. Meis, gracias por vir hoxe este programa final de tempada. Gracias por convidarme, como sempre, Pásatelo rapaces. ben, pásatelo ben. Oye, podes vir sempre que queiras, pero virás po último da seguinte temporada. Quer decir, Exactamente. tampouco- Solo voy a vir Sempre o que último, queiras, pero cada Pero 16 todo- programas. Tampouco abusar da vosa Pode vir sempre que queiras, pero imos decir nós cando amabela edade. Veña. Oiches, este verán aí atentos a Maguila Mudanza, que el fai a danza e Oye, por favor. Claro, Maguila por lo de El Rei da Selva, ¿no? Brazo da ferra, brazo da ferra, sí, brazo de ferro. Veña, Este verán atentos ao programa de Alberto Montes en Raku. Bueno, no, perdona. non en Raku igual sai outra xente, decir, claro. Sí. Sí. Hai veces que non sabemos como acabar o programa. Ata a tempada que ven, veña, ¡Ey! portarse ben. ¿Sabes? Oye. Veña. Jodito, Oye, me gusta que pare por arriba la sintonía. Ata aquí o programa de hoxe. Recorda que podes seguirnos nas principais plataformas digitais.